A proposta da patronal das autoescolas pro convenio estatal non gusta en Pontevedra. O sindicato CUT maioritario na provincia denuncia que suporía unha perda de dereitos e lexitimaría a precariedade. O eixo principal dese convenio estatal é o salario, que nos están subindo un 1,2 o primeiro ano. Eso implica que os formadores viais prácticamente non cheguen ao salario mínimo interprofesional, están a par. O persoal administrativo está por debaixo do salario mínimo e nin siquiera se toca ese sueldo. Ata 2023 non teñen pensado negocialo. A conciliación, as enfermidades laborais ou a maternidade, reclamacións dos traballadores non se tocan no convenio, que pola contra sí que recolle un incremento da xornada laboral semanal. Pasaría das 35 horas actuais ás 40. Esa diferencia das 35 ás 40 horas, eles sin que vai a ser voluntaria, pero non é voluntaria porque a falta de profesorado te leva a unhas horas de traballo bastante fortes e abundantes, e esa diferencia de xornada pagaríase a un 110%, é dicir, da hora ordinaria, é dicir, que realmente estaríamos perdendo o cobro da hora extra e pasaría a cobrarse prácticamente como unha hora ordinaria. Y también entendemos que ese aumento de la jornada de trabajo redunda en un deterioro de la enseñanza, porque estamos sometidos a una carga de estrés brutal. Tampouco gusta que se estea a falar de limitar a capacidade negociadora a un convenio estatal. Por iso insisten en reclamar un convenio provincial para Pontevedra que se axuste ás particularidades da zona. Queremos o convenio provincial porque queremos un convenio que nos podamos negociar, que sí que entendemos das particularidades da provincia, de como é a súa poboación, de como é a dispersión, nada ten que ver Madrid con Pontevedra, a idade do alumnado e bueno, as particularidades migratorias de verán, as cargas de traballo, todo eso. A CUT explica que a pesar de ser o sindicato maioritario na provincia de Pontevedra non ten representación nesta mesa estatal, na que si sentan Comisións Obreiras, UGT e USO, coa CIGA como convidada. O non estarnos aí sentados non sabemos o que vai a pasar, non sabemos se vai a quedar todo en boas palabras, de non vamos a firmar se non conseguimos melloras, e ao final pois vamos a despertarnos un día cun convenio estatal aprobado e firmado.